Poldra é unha palabra fermosamente polisémica do galego que, por unha banda, evoca esa forza feminina e motriz das eiguas novas, pero que ten un segundo significado que remite a esas pedras nas que apoiarmos os pés para cruzar a outra beira, esa solidez na que apoiarmos para conectar un e outro lado. Neste caso, sérvenos como metáfora para mediar entre o lado das creadoras e creadores e as lectoras. Por iso, Poldra se chama o Programa de Literatura Expandida que eu, Yolanda Castaño, teño a honra de comisariar para a Deputación da Coruña, para a súa área de cultura, e que consiste precisamente en conectar eses escritoras e escritoras que pasan polo noso país, por Galiza, nomeadamente tamén moitos dos que pasan pola nosa residencia literaria en 1863, levalos a eses clubs de lectura, bibliotecas, centros culturais, onde están as amantes da narrativa, da dramaturxia e da poesía. Aliñámonos coa idea de que a cultura é un dereito e debe selo para todas e todos, non só as persoas que viven nas cidades, senón que tamén apostamos pola descentralización da cultura, levala para alén de núcleos como Santiago ou a Coruña, a vilas máis pequenas ou de contorno máis rural, onde poden gozar da experiencia, do coñecemento e da traxectoria de escritores e escritoras reputadas en charlas, obradoiros ou clubs de lectura. Foi un auténtico orgullo e unha alegría poder beneficiarnos e poder sacar partido destas visitas tan extraordinarias que doutro xeito seguramente sería moito máis difícil termos por acó. Podemos gozar da experiencia, da traxectoria, da palabra, da aprendizaxe, da sensibilidade de escritores e escritoras chegados dende Irlanda a Panamá, dende Euskadi a República Dominicana. Así que xa estamos preparando a próxima tempada de Poldra que esperamos teña tan boa acollida como esta.